Bueno, pois vamos dar, entón, comeza esta roda de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos de celebrar. Vimos cargados de asuntos un venres máis. A modo de resume, teño que decirvos e informarvos que nesta Xunta de Goberno mobilizamos máis de 3 millóns de euros para deporte, igualdade e investimentos en concellos. En concreto, 30.000 euros para as visitas de Finca Areeiro, 160.000 euros para melloras en infraestructuras en equipamentos deportivos, 325.000 para a organización de obradoiros de igualdade e preto de 2,4 millóns de euros ao beiro do plan máis provincia, concretamente en investimentos e gasto corrente. E ademais, aprobamos a ampliación do proxecto Erasmus Plus de prácticas en Europa. E vou comenzar por este último, e quero facelo falando deste programa de mobilidade Erasmus Plus 2023, porque hoxe aprobamos a ampliación do proxecto que pasa dos 15 aos 24 meses. Por lo tanto, en vez de rematar o 31 de agosto do ano 24, vaino a facer o 31 de maio de 2025. Unha vez que estamos aquí, pois, vouvos a comentar, aproveitar para informarvos da situación na que se atopa este proxecto, no que participan 39 centros educativos de toda a provincia que forman parte do consorcio Erasmus Plus. Comezouse a desenvolver en xuño do ano 2023, ten un orzamento de preto de 1,2 millóns de euros, e a todo momento 38 estudiantes de FP disfrutaron destas prácticas da mobilidade, estiveron en diversos países e 17 desos 38 todavía están no estranxeiro. E, ademais, estamos cos trámites para que 86 mozos e mozas partan cara ao estranxeiro para completar a súa formación. Para nós isto é sumamente importante, queremos seguir poñendo a disposición da xuventude da nosa provincia de ferramentas que melloran as súas competencias e a súa formación, porque eles son o futuro desta provincia. Así que avanzamos con paso firme, paso cara adiante para que a xuventude, a mellor xeración da historia, en canto a preparación, pois teña as maiores das oportunidades. E outro asunto tamén da Xunta de Goberno que ten que ver ca estación fitopatolóxica de Areeiro, porque si fai uns días recibíamos uns profesores franceses cos que estamos colaborando en proxectos de investigación. Hoxe teño que anunciar que adxudicamos por 30.000 euros as visitas guiadas para coñecer estas instalacións da Deputación de Pontevedra. O contrato é anual, aínda que se pode prorrogar por 3 anos, dun ano cada unha, vanse organizar un máximo de 132 visitas ao ano. E aproveito para comentarvos que estas visitas van a ser totalmente gratuitas para a cidadanía, están abertas a grupos de entre 2 e 30 persoas, teñen unha duración aproximada de 2 horas e podrán realizarse de luns a sábado. Para realizar as solicitudes, a reserva, a través do portal web de Finca Areeiro e cunha antelación mínima de 2 días naturais. É un venres máis, pois falamos de deportes, falamos de infraestructuras deportivas, porque hoxe aprobamos axudas por valor de 160.000 euros, 70.000 euros para Nigrán e 90.000 euros para Tomiño. No caso de Nigrán, estes recursos van a permitir construir unha pista de pump track no Salgueiral, que é unha zona moi próxima á praia de Panxón, e no caso de Tomiño, 90.000 euros, que xunto con outra achega do plan máis provincia de case 100.000 euros, por lo tanto estamos a falar dunha financiación do 100% da Diputación, vai a permitir a reforma da cuberta e a fachada do pabillón de deportes da Carballa. Preto de 3,3 millóns de euros xa son os que levamos mobilizados, aprobados deste Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, dotado con 4 millóns de euros e que está a permitir que os concellos de menos de 50.000 habitantes estén a levar a cabo unha transformación única, sen precedentes nos equipamentos deportivos. E agora falamos de igualdade. En concreto, do programa Máis Xuntas, para o que se destina un orzamento de 325.000 euros para aprobar
a apoiar a promoción e o desenvolvemento das mulleres mediante obradoiros. En este sentido, o que fixemos na Xunta de Goberno foi aprobar a adxudicación dos obradoiros máis xuntas para 207 federacións e fundacións sen ánimo de lucro que traballan a prol da igualdade en 53 concellos da provincia. Trátanse de 26 obradoiros diferentes, encadrado en 4 temáticas relacionados con tecnoloxía, a creatividade, o medio natural e a saúde, e, como vos dicía, vai a chegar a 207 entidades beneficiando a máis de 5.000 mulleres. E continuamos así avanzando a través da formación para eliminar a discriminación entre homes e mulleres, porque a igualdade é un dos nosos grandes compromisos, é un dos grandes obxectivos transversais deste Goberno provincial. E rematamos xa, falando dos recursos do Plan Máis Provincia, porque hoxe aprobamos preto de 2,5 millóns de euros para 9 concellos, ao beiro da liña 1 de investimentos e da liña 2 de gasto corrente. En concreto, falamos de recursos para Cangas, Catoira, Forcarei, Ponte Caldelas, Redondela, Tomiño, Valga, Vila de Cruces e Vilanova de Arousa. Nas notas de prensa que remitiremos a posteriori vos irá detallado, pero por destacar algún concello, en base á cuantía que se lle asigna, en Vilanova de Arousa contará con case 245.000 euros para a adquisición de diversos terrenos e a mellora e o reforzo do firme en viais municipais e logo, como xa lle anunciei esta semana as respectivas alcaldesas, no caso de Cangas, recibe 830.000 euros para 2 proxectos e en Forcarei máis de 400.000 euros tamén para outros 2 proxectos. En liñas xerais, o resto de investimentos dos que se benefician o resto de concellos que comentei van destinado a arranxo de estradas, viais municipais, acondicionamento de locais sociais ou renovación de servicios urbanos. E aquí, dos 48,2 millóns dos que está dotados o Plan Máis Provincia, xa aprobamos 35 millóns de euros. 35 millóns de euros que son para transformar a vida dos veciños e das veciñas dos concellos de menos de 55.000 habitantes. E ora, xa fora da orde do día, ten que ver con digitalización. Recentemente falábamos e informábamos aquí na roda de prensa que facíamos entrega de 640 equipos informáticos a concellos de menos de 50.000 habitantes. A semana pasada informábamos da posta en marcha o 12 de xuño dunha aplicación Meu Concello que vai a permitir aos cidadáns informar de incidencias e aos concellos tamén tradarlle aos cidadáns todo tipo de información e alerta. Onte mesmo o deputado Alejandro Lorenzo daba conta dunha novidade en canto á digitalización no servicio do Oralle, o feito do pago de tasas e tributos non domiciliados con Bizum. Hoxe quero trasladar 3 novos proxectos que estamos financiando con fondos europeos e que volvemos poñer a disposición dos concellos. En primeiro lugar, investimos máis de 40.000 euros en habilitar un visor de transparencia en 25 concellos para que poidan cumplir toda a normativa vixente nesta materia e, por extensión, ofrezan aos cidadáns información relativa aos orzamentos, contratación pública, subvencións e organización do concello. E isto todo a través de indicadores medibles, obxectivos e verificables. Un segundo proxecto, para o que vamos a destinar un investimento de 520.000 euros, que ofrecemos a 48 concellos da provincia unha carpeta cidadá, na que os veciños terán un punto único de acceso para consultar os seus expedientes, os documentos, presentar solicitudes ou recibir tamén notificacións. E, por último, cun investimento de 95.000 euros, do que se benefician 28 concellos dunha plataforma con indicadores de desenvolvemento sostible para avaliar o grado de cumprimento destes obxectivos. Trátase de mapas, datos, cadros de mando que van a permitir se van
na dirección axeitada en sustentabilidade, igualdade, benestar, en definitiva, todos os contidos da Axenda Urbana e ODS. Eu, pola miña parte, pois rematei e quedo ás pensas das preguntas que me formuledes. Ben, os concellos dentro das liñas que poden realizar moitos, pois efectivamente, para realizar ao mellor poñer a disposición e facer outro tipo de actuación. No caso concreto de Vilanova, si nos figura a solicitude xenérica de terreos, pero ao detalle non che sabría decir. Non che sabría decir, sí. Pero, bueno, logo che podemos trasladar moitas veces é para amplitude de viais, para equipamentos de índole cultural, deportivo, é moi variopinto por parte dos concellos. Bueno, pois 1 millón. Teñan vostede bo día. E sigo pedindo que, oye, se mandades no tempo,